Enorme o sacrificio do Negreira, que aguantou 70 minutos, despois se impuso a calidade dun Celta B chamado a facer grandes cousas esta temporada nese descenso dende a segunda B, e que parece que despois de 4 triunfos está en clara liña ascendente e a ser tamén, bueno, pois o único equipo que lle poda facer fronte a este gran Racing de Ferrol. Algo que xa, por outra banda, nos adiantaba o pasado luns Javier Oreiro, técnico da SD Negreira, que os está connosco. Hola, Javier, moi boas. Hola, boas tardes. Bueno, pois non puido ser, pero de todas formas, onte me quedaba cunhas declaracións túas que decías algo así como que estás moi satisfeito co nivel do teu equipo porque soubo plantarlle cara a unha gran plantilla, a un gran equipo como o Celta B, non? Bueno, a ver, cando perdes nunca podes estar satisfeito, non? É dicir, estás satisfeito, pero non contento. Eso é distinto. O que pasa que, bueno, todos sabemos que... Valoras o traballo realizado, digamos. Sí, o traballo e máis cousas, porque o partido este daría para moito análisis. É dicir, non é dicir, abro o periódico, vexo 3-0 e partido fácil para o Celta, 3 puntos. Non é así. É dicir, sí que é certo que houve 15 minutos iniciais onde o Celta B fixo ataques, fixo amplitud ofensiva, capaz de generar peligro, porque nos cambiamos a unha forma de xogar distinta e máis arriscada e non nos saliu ben, e depois corregimos rápido e modificamos a forma de xogar, pero que a partir dese minuto 15 houve 15 ou 20 minutos, aí houve outro partido, e realmente que houve control defensivo por parte nosa e poucos contraataques, porque realmente tampouco cheixo ao rival. Eu, o 0-0, que é o que máis me importa, as 3 mellores ocasións do partido son nosas, sobre todo dúas, e unha de Matelo no minuto 30, que un parón con porteiro con Rubén Blanco, o que pasa que Matelo me estaba pidiendo un cambio en ese momento por un problema muscular e prácticamente non pudo ni siquiera definir ben, e co 0-0 hubo unha acción no segundo pau donde Diego Otero controla co peito, remata, e o porteiro de Rubén Blanco demostrou onte porque é un porteiro internacional, porque fixo unha parada excepcional, é dicir, as dúas opciones máis claras de todo o partido foron esas dúas, e ademais co 2-0 Adán tuvo unha boca jarrón donde Rubén Blanco outra vez pois fixo unha parada excepcional que nos pudo haber metido outro no partido. É dicir, en definitiva, con certos equipos neses momentos puntuais tens que ter a fortuna e o acierto e a calidad para definir, e se o chegamos a ver feito, sobre todo na segunda parte, pois o partido incluso podría dar lugar a sorpresa. Que pasa? Que despois un 0 foi determinante, porque o equipo, pois, lóxicamente había feito un esforzo físico e mental importante e entregouse, e eso foi o peor, non? Que ao final, pois, o resultado pode haber sido un 0 e foi 3-0, un pouco desluce o gran traballo que fixeron. Pues a verdade é que o resumiches moi ben o que sucedeu no partido, porque así tamén o contan tamén algunhas crónicas, e así mismo mo contaba onte, por exemplo, Óscar Vidal, un capitán do equipo, que me decía bueno, a verdade é que aguantamos ben ata ese minuto 70, pero é certo que nós tivemos ocasións claras de marcar antes. A ver, hai crónicas e crónicas. Hai crónicas que din pouco menos que fomos un equipo que estuvemos ali, é dicir, ao borde da nosa área, pelotazos, como que non sei, vai a Vigo a facer alguna cousa, e hai crónicas que realmente, e iso é o que me comentaba Pichi Lucas, que o Celta encontrouse con moitas dificultades para superar un rival organizado. E nós, claro, con pouca opción de contraataque, porque este equipo perde balón e te apreta moi encima e é moi difícil, non? Pero é que ademais co 0-0, que Diego Otero tuvo un recorte de Adrián desde fora da área que golpeou a escuadra de atrás, que saliu rozando cerca do poste, e tuvo 2 pases a Adrián Vázquez sobre Dani Méndez, con salida de medio campo, eso todo co 0-0, É dicir, que foi cando o Pichi Lucas pois retrasou ao seu medio centro Antón a xogar de central, e aí tiñen desajustes. Entonces, o partido tiñemos nós nese momento, tamén é certo que nos premios podemos encaixar fácil, e despois decidiuse en accións moi individuais, sobre todo de Levi Madinda, o golpeo de fora da área, e de Camocho, que foron 2 auténticos golazos, é dicir, e aí onde ese equipo pois non che perdona, pero insisto, ante un gran equipo, pois competimos que as armas que podemos ter o que podemos ter, non? Todo é moi opinable, pero pois, o xogador pois ten que sentir en ese sentido, pois eso, satisfeito porque fomos complicados.
No, por eso che digo que tanto, por exemplo, Óscar, que me comentaba onte, nada máis chegar de Vigo, e tamén algunhas crónicas que vimos que falan precisamente de que o Negreira non é só que lle plantar a cara, é que pudo gañar o partido, pudo levarse o partido, e é un equipo que a día 12 pues, está preparado tamén para enfrontarse pues, a estas grandes plantillas, non? Sí, o que pasa é que estamos competindo con certos equipos, sobre todo en 2, 3 equipos, é dicir, Racing de Ferrol, Celta B e Pontevedra, que non son desta categoría, é dicir, non polo que teñen ahora, sino polo presuposto que manejan e por todo o que rodean. Aquí no Celta B, pois é un equipo que me comentaban ontem nas 10:30 da mañán, que fai dobles sesións, é dicir, ten 25 futbolistas. O Racing de Ferrol, pois, ten menos futbolistas, pero tamén son elegidos, e son presupostos que non salen da categoría. Entonces, onte o Vilalonga vai a Ferrol, e en 10 minutos partido solucionado. O Céltica vai a Pontevedra e en 10 minutos partido solucionado. É que son moi complicados estos, é dicir, é como cando van os equipos pequenos a xogar ao Madrid e a Barcelona, é dicir, como por exemplo entre o Deportivo, é dicir, é moi difícil. Entón, tens que ter un pleno de hacer nas contras que ti teñas, que van a ser poucas, e que despois eso, é dicir, que tampouco teñan unha gran efectividade. E iso é un pouco que está pasando nesta terceira desde fai 2-3 anos, e este ano, pois, máis que a inclusión do Celta B, que é un adversario que non é categoría, que son de outra cosa que pode llegar a un partido, eso non ten nada que ver, Sí. Iban a pasar mal estos equipos en campos como Aloso, Villalonga, Dorneda, é dicir, terrenos desas características, pero en campos donde hai espacios e poden combinar, este equipo de onte para min é o mellor equipo en canto a fútbol de ataque, porque maneja pase corto, con largo, velocidade de balón, movimiento sin balón, é dicir, agresividade defensiva, é dicir, reúne todo, pero bueno, insisto, nós fixemos un partido penso que digno e acorde ao noso potencial e que podemos conseguir algún punto, e iso é o que me enorgullece, que temos opcións hasta o final. Tocas a pensar no próximo rival aquí na casa, o Barbadas, un recén ascendido que bueno, onte gañaba a un dos favoritos para estar na parte alta como o Racing Vilalbés, e o fixo ademais con problemas, non? O que pasa que estos partidos de Liga, sobre todo en campos a mellor que non coñeces tanto, pois tamén costa, non? Sacalos adiante, sobre todo digo polo Racing Vilalbés. A ver, eu o Barbadas coñezco perfectamente, é dicir, primeiro porque xa entrenei no Grupo Sur fai 4 anos en Preferente Sur, e coñezco futbolistas que adestrei eu tamén incluso ano pasado no Lalín, en concreto ten 4 futbolistas que eu tiña ano pasado no Lalín. O que pasa que no seu campo pois é herba artificial e aquí é herba natural, pero máis alá deso é un equipo que leva intentando ascender desde fai varios anos, e é un equipo que ten un equipo medio xente veterana con algún futbolista máis novo, pero que para o partido, que non hai ritmo, que hai interrupcións, que esperan por unha estrategia, que non che van a combinar, é dicir, é todo o contrario o que por exemplo, temos onte, non? Que tu veches onte, non? Hai que cambiar o chip. Sí, este é un equipo da nosa liga, evidentemente, equipos donde vai a ser feo o partido en moitas ocasións, porque van a interrumpir, van a esperar o seu momento, pero que teñen corpulencia, teñen oficio, no sentido de que, pois, é que utilizar incluso pues, marrullerías pues, no vos sentido me refiero, non? Dentro do pedido de regulamento, e ten, bueno, pues é un equipo competitivo, non? Nese sentido. Entonces, bueno, non sei, eu penso que agora o calendario dinos que hai un mes de outubro que é moi importante para porque son 4 partidos e 4 partidos contra Barbadas, vamos a Carballo, ven o órdenes e vamos ás Pontes, entonces aquí hai que intentar facer mínimo 2 vitorias e algún empate, é dicir, se faz 2 vitorias, pois seguirás máis ou menos en nunha posición medio tabla, e se non faz esos 6 puntos mínimo, pois meteste máis abaixo. Pero bueno, de momento, pois lógicamente, como non pode ser menos, pois hai moi pouca diferencia de puntos entre os equipos, porque así, existe un mes que para levar o que a temporada máis ou menos tranquila e con puntuación correcta, pois hai que facer 2 vitorias mínimo. 2 vitorias mínima, neste mes. Si pasas neste mes, claro, si pasas 4, pues sería evidentemente, total, pero quero decir, para ir con unha puntuación máis ou menos correcta, non? É dicir, claro, é que logo en novembro volvedes a ter aí o Compostela aquí na casa, o Racing de Ferrol, entre medio estaba tamén unha difícil saída, sempre o campo do Dorneda, despois vades a Vilalonga, vamos, que o final tamén da primeira volta si sente. Hai que facer unha volta entre 22 e 25 puntos mínimo, máis ou menos, non?
para ir sobre unha puntuación máis ou menos tranquila. Se faz máis, pois mellor, non? E este mes é importante, por qué? Porque son partidos directos que ao mellor pero non perdelos, é dicir, hai moitos factores, non? É dicir, ese é un pouco o que pasa, pero se este partido do domingo contra o Barbadás é un partido moi importante para outra vez volver a recuperar o tema de puntuar, etcétera, etcétera, non? E contra un adversario que bueno, vai estar un pouco aí, entendo, pelexando non sabe por donde, porque isto vai a ser, é dicir, pode ser 10º, como pode ser 15, como pode ser, non se sabe, non? É dicir, penso que sacando 6 equipos, os demais somos moi parecidos, pero, bueno, nós temos que seguir traballando e adestrando que é o que temos que facer. Oye, unha última cuestión, Javier Oreiro, preocupan un pouco pois esos problemas físicos de algúns futbolistas que están comenzando a mermar un pouco tamén o plantel, non? Sin Regosa por segundo partido consecutivo, Diego Gesto que tampouco podo xogar onte, non sei o caso de Matelo, se debido a que, bueno, pois a pretemporada non foi todo boa para él, non? Que debería de ser. A verdade é que non me preocupan nada en absoluto, pero non porque non os quixera ter, non? Por qué? Porque son problemas mínimos, non? É dicir, se foran lesións, imagínate, pois, unha rotura de ligamento cruzado, dunha rodilla ou algo así, sí, pero, bueno, ao final son molestias que sempre van a aparecer porque destras. Eu penso que o de Gesto sí que ao mellor é máis preocupante porque non ten unha continuidade no traballo, porque é un problema de aductores, onde xa é un estadio previo, onde xa tiña molestias. O de Rego, penso que esta semana xa vai meter xa no grupo, pero estiveron entrenando con outro nivel e outro tipo de traballo. E o de Matelo vamos a valoralo, pero non é rotura de aductor, nin é unha contractura, nin é unha patada que levou nesa zona, e eu penso que pode haber molestia, pero penso que van a estar ben. Entonces, bueno, é dicir, de momento, se as molestias siguen sendo estas solos, pois sin ningún problema, porque, bueno, hai plantilla para competir en ese sentido e tampouco hai que lamentarse, non? Bueno, e a afición que lle decimos que o domingo a animar aí como fixeron o día do Pontevedra, non? Fortes bueno, e... Cada partido é distinto, evidentemente. O que pasa que, decir, nós este partido, home, hai que ser conscientes de que son rivales que tens que intentar gañar, non? Entonces, pues necesitamos, como sempre, decir, bueno, porque sabemos que estamos competindo nunha liga cada vez máis difícil e necesitamos afición porque é fundamental. E vamos a ter un adversario que vai a ser complicado, que vai a interrumpir o xogo, que vai a decir, vai a reincidir nas faltas, entonces, pues bueno, inda que o partido sexa máis feo, máis bonito, máis tal, o importante pues é conseguir sacarlo adiante porque nos pondría nunha situación, eu penso que tranquila e boa para seguir entrenando e para seguir competindo. E facer, como sempre, do García Calvo un fortín, pois do teu campo un fortín, eso é máis que positivo e clave, non? Para unha temporada na que o positivo é a permanencia. Javier Oreiro, gracias por estar connosco, por atender a nosa chamada. Moita forza para esta semana. Venga, hasta logo, chao.